Buenas tardes, señora presidenta. Dentro de la liga correspondiente al año 2013, el programa estrella y la reintroducción de las brigadas municipales, los concellos. Y al respecto de esto, a mí gustaría que me aclarase varias cosas. A primeira, se vostede viu alguna vez traballar unha brigada municipal cando existían, se viu ese traballo comparado con outro tipo de brigadas, como poderían ser as que traballaban durante moito tempo a Xunta, ou incluso as da extinta Beluga, por exemplo, que traballaba no concello de Toén. Eu casi estou seguro de que vostede nunca as viu traballar e non as puido comparar, porque senón non se explicaría que retomen este tipo de brigadas que, ademais de ser ineficaces, poñían en moitas ocasións, segundo a mí personalmente me manifestaron varios axentes forestais en perigo non só aos traballadores destas brigadas, sino ao conxunto dos traballadores de extinción de incendios. Non é a primeira vez que, debido á falta de experiencia, a falta de preparación deste tipo de brigadas, pois as persoas con experiencia teñen que suspender as labores de extinción habituales e dedicarse a buscar a este tipo de traballadores perdidos pola monte. Neste sentido, prego de que consulte os axentes forestais que os ten moi bo dentro da súa consellería e que lle pregunte cual foi a súa experiencia con este tipo de brigadas. A política de prevención de incendios forestais englóbase dentro do que a política para o medio rural será, non? E nos creemos que nestes anos que levan vostedes gobernando na Xunta de Galicia, esta foi un fracaso, non conseguiron parar a sangría de personas que viven no medio rural, que son as que sustentan a vida e as que poden evitar os grandes incendios forestais nestas zonas que se poidan vivir aquí, sino en todo o contrario, cada vez teñen menos servicios e menos facilidades para poder vivir nestas zonas. Cada vez que, por desgracia, ocurre un lume nunha destas zonas, todos nos lamentamos, incluída a súa consellería, que acude a estes lugares onde se crean grandes danos as persoas que viven estas zonas, nomeadamente os labregos e gandeiros, acuden a prometerlle un montón de cousas que despois incumplen. Eu volvo a reiterar aquí, case un ano despois do incendio da Mata en Manzaneda, que o depósito de auga construído pola Xunta, que solo lle fai falta conectarlo as tomas de agua para poder estar cheo nunha zona moi seca dentro do que o Cañón do Vivei, pois, a pesar das súas promesas no mes de outubro pasado, pois sigue sin abordarse este proxecto. A respecto do Pladiga, concretamente, pouco máis podemos decir, despois das innumerables iniciativas que tuvemos aquí no Parlamento a este respecto, en época de baixo risco de incendios, que consideramos que cando se debe falar destes temas. Empezando pola prevención, como sempre chega tarde, cada vez nos nosos montes existen menos medidas de prevención contra os incendios forestais, a limpeza das devasas é absolutamente insuficiente. Neste momento, as axudas aos montes veciñais se mancomun, cada vez van con máis retraso. Isto leva a que este tipo de axudas non se resolvan ata finais de setembro, normalmente, co cual estamos facendo nos últimos anos os traballos de prevención en montes veciñais se mancomun no mes de outubro, xusto antes das chuvias, co cual a eficacia deste tipo de medidas se ve reducida de xeito habitual. Unha das cuestións que falla na Xunta de Galicia, e non só desde que están ustedes de toda a vida, é a falta de estabilidade deste tipo de axudas e de ter unhas datas concretas para resolverlas. Non é de recibo estar xestionando un monte veciñal en mancomún, por exemplo, non saber
qué tipo de ayudas vamos a disponer para realizar este tipo de labores. Non sei se os hago ustedes, se non coto yo aquí, nun monte veciño alemán común, se planificamos unha serie de traballos de prevención, pois normalmente nas épocas nas que queremos realizar estas labores, pois dentro da planificación razonable, os traballos deberían comenzar a finais do inverno, principios da primavera, e unha comunidade que teña recursos pode desenvolver estes traballos, esperando que si despois se abren as subvencións para atorar. Pero tal como está concebida esa subvención neste país, estes traballos non poden comenzar nunca antes de que salgan este tipo de subvencións, porque hai que certificar primeiro os traballos non facidos, como é natural. Por lo tanto, en moitas ocasións se ven retrasados. Isto se debe a un problema fundamental, que é que estas axudas nunca saen. Estas axudas deberían sair antes de ter que abordar este tipo de labores, para que dé tempo a solicitar as subvencións, facer todos os trámites e poder comenzarlas en momentos adecuados para poder desenvolver. Levamos bastantes anos que estas axudas, que deberían sair a finales de ano para poder empezar a executarlas antes do período de máximo risco, pois nunca aparecen. Suelense publicar no DOGA xusto o principio, xa iniciado o período de máximo risco. Este é algo que deben corregir, non só respecto á subvención, sino respecto a todas as labores que planifican dentro da súa consellería, e algo que non se fai, o que leva unha grandísima ineficacia das labores de prevención cando existen. Outro dos problemas grandes nas zonas rurais é o abandono as propias aldeas, o que fai que proliferen o mato en torno a elas, o que as convirte en zonas verdadeiramente exclusivas. E as políticas que debería desenvolver a Xunta de Galicia, que se intentaron no pasado de tratar de defender estes núcleos en períodos de baixo risco de incendios, non se están facendo, que nos leva que moitas veces, cando temos incendios descontrolados, que chegamos a situacións moi perigosas, incluso para vidas persoas, como as que se produciu en Valdeorras tamén o ano pasado, onde tivemos lumes e o pé das casas. A política da Xunta de Galicia neste sentido continua a ser inexistente. Non? Despois, unha das cousas que nos chama moito a atención é a distribución de medios que realiza a Xunta de Galicia, que para nós non é unha distribución adecuada. Normalmente non se ten en conta os precedentes das zonas e distribución de medios cando menos extraña, xa que en moitas zonas nos encontramos zonas onde temos lumes habitualmente con determinado tipo de brigadas, con mismo nivel de equipamento que outras zonas onde normalmente non hai lumes. Consideramos que a escasez de medios que as debemos controlar, e dispoñar naquelas zonas onde son máis necesarias. E tamén nos gustaría que se nos aclare cuáles son os criterios que se contrataron para o que son os helicópteros, de que forma se vai a pagar, cuántas horas hai contratadas por zonas, si nestas zonas se tuveron en cuenta o historial de incendios, sobran horas en determinadas zonas e faltan outras, e temos que facer horas extras e gastar máis. Este tipo de cosas para nos son moi importantes e deberían ser aclaradas, porque mostran unha clara disfunción de todo o servicio a nivel galego. Respecto aos vehículos que contrataron ustedes recentemente para apoiar as brigadas, aquí se dispuxen noutro pleno que os vehículos que contrataron este ano non eran os máis adecuados, son os propios traballadores, incluso segundo as prescripcións técnicas dos propios vehículos. Non sei se seguimos tendo estes vehículos con bombas incompatibles coa cercanía a puntos quentes ou lume, e as mangueiras siguen sendo incompatibles as de uns vehículos con outros, sigue sin estar estandarizado. Que medidas teñen vostedes pensado tomar a este respecto? E despois, respecto aos criterios de contratación, o mando único, nos defendemos aquí e seguiremos defendendo que os traballadores da Xunta de Galicia deben ser os únicos que participen no servicio, con pequenas excepcións ou grandes lumes, que nos poidan vir axudar a outros. E o criterio do mando único, sobre o papel, si é certo que existe e que incluso na lei está posto que a propia Xunta de Galicia a que manda, pero isto non é certo. Non é a primeira vez que estamos nun incendio, hai brigadas, por exemplo, da UME, coas súas mangueiras impolutas, normalmente nin nas manchas, nin moito
que está vendo que dunha casa, por exemplo, e nin tan siquera interveñen porque non teñen a orden do mando superior, e se negan normalmente a obedecer os servicios de extinción de incendios forestales. Sí, señora conselleira, isto sí sucedeu en varias ocasións, eu teño testemunhas dos propios servicios. Vostede se nota que non vai moito o pé dos lumes. En moitas ocasións, estes militares, con a súa propia estructura de mando, negan se obedecer a civiles porque a súa propia razón de ser. Os mandos, os militares teñen moi claro que o criterio de mando, e moitos deles, sin órdenes, dun superior non actúan. Nada máis non.